Aprende a distinguir vogais abertas e pechadas. Capítulo 42. Estou aquí absorta, pensando nun torto, que atoparon morto, tras a porta, despois dunha liorta na horta. E xa foi sorte, que forte! A morte non foi facendo deporte e levaba pasaporte. É certo, estaba inerte, cuberto no deserto, pero o ceo aberto. Alberte era un experto en concertos e víase moi experto aceptando ofertas. Pois xa ves, case todas as palabras acabadas en RTO, RTA ou RTE son con timbre aberto. Aberto! Pero hai excepcións. Torta, a que fas pro teu aniversario, pode ser torta ou torta. A corta dos árbores é con o pechado, porque corta con o aberto é a que se usa para corta ou cuarta-feira. Corte e recorte poden ser das dúas maneiras. Corte ou corte e recorte ou recorte. Iso sí, as cortes dos porcos e dos deputados, con perdón, son con o pechado. E os enxertos tamén son unha excepción con e pechado. Dígocho eu.